No ano 2017, Portugal viviu unha vaga de incendios terribles que se levou por diante a vida de 111 persoas. Esta situación creou un shock, como é normal, na sociedade portuguesa e levou a que o Goberno tomara unha decisión importante: prohibir a plantación de eucaliptos. A partir de aí, Galiza convírtese no lugar no que buscan os eucaliptos que non poden plantar en Portugal. De verdade vostede está disposto a convertir Galiza nun gran eucaliptal e os nosos montes nun polvorín en pleno cambio climático? De verdade está disposto a impoñernos unha macrocelulosa que envelenaría o río Ulla, a ría de Arousa? Altri é un atentado ecolóxico en contra de Galiza e a cidadanía galega e nós con ela non llo imos a permitir. Esta batalla ímola gañar pese ás súas mentiras e ás súas manipulacións.